Primeiro, quero estar de novo. Vamos a ver. Laura e Víctor, Víctor e Laura. En torno do colexio da Alexandre Borges. Tedes toda a razón do mundo cando estades a decir que hai que mellorar aí a seguridade caos que se pon, bueno, como en outros colexios, pero básicamente, como estamos falando de que se forma en torno a este colegio. Falades moi ben, coches máis marcados, que fai que teñamos que coller o bus, perigo ao cruzar o río Frío a Porén, a rúa é estreita, e non podo baixar por aí. Isto é a portada de reflexión. Bueno, en respecto a isto, hai varias, eu vou a pedir unha implicación. Eu necesito que me identifiquedes cales son as posibles solucións ao vosso entender. Agora podes decirlo, senón na siguiente non quero presionar agora a resposta, porque, sí, o semáforo xa é unha xestión feita por mí. Eu pedí un semáforo para a zona, non só para o colexio, sino para os que teñen que atravesar entre o río Frío e o Alto da Encarnación, que haxa un lugar seguro para poder atravesar a nacional. Correcto, eso xa me corresponde a mí, vale? Eso está pedido, a comesto, para ver se somos capaces de que haría un paso de razón máis o semáforo. Despois de pulsar, vale? Pero logo está outro, coches mal aparcados. Quen é o responsable? A verdade, dalle o botón, non se escoita. Os culpables son as familias mal aparcadas. Os responsables, máis que nada, os culpables non. Entón, claro, eu, aí, que podo facer eu? Por alguén que vixía a zona. Vale, correcto, policía, como decides aquí, policía local. Pues temos un problema. Policías locales non hai moitos, hai poucos. Entón eu apelo neste tema a ver se entre todos o colexio, a comunidade educativa deste colexio, de todos os colexios, hai unha implicación para resolver entre todos de forma cívica que non haxe esos atrasos. Podería ser? Eu pondrei de vez en cuando un policía, a ver se vai todo ben. Pero, entre todos, poderíamos conseguir que haxa unhas corresponsabilidades para que isto se mellore? Sí. Ahora deixamos tamén falar aquí. Sí? Bien. Estamos de acuerdo? Levades iso entón como resto? Alguna intervención ao respecto dentro dos vosos colexios tamén? Si hai caos, podemos facer un plan donde si nos vamos a dirigir a poder falar, cando teñades a proposta, nos dirigimos e podemos entablar unha solución para cada colexio. ¿No, padre? Sí. Que no noso colexio a veces tamén hai coches mal aparcados, porque temos pouco aparcamento e a veces os coches aparcan nos aparcamentos dos profes e os profes cando queren salir non son capaces. Vale, podemos facer o mismo entón, facer un estudio para ver como melloramos esa Quintela en Alexandre Borges. Algún centro máis quere facer ese estudio? No? Pois entón quedamos en Quintela en Alexandre Borges. De algún xeito vamos a tratar de corresponsabilizarnos todos para que aquilo esté mellor ordenado. De acuerdo? Ben. Vamos ao siguiente. Nos parques infantiles non hai aseo público, efectivamente, é un tema que tomo nota e vamos a tratar de ver se se pode dar solución. O mobiliario está deteriorado, en algúns que non se renovaron todavía, pero estamos coa idea de renovar todos os parques. E o chan e a zona de xogos non son aceitados, serán, a ver, os parques infantiles, según a nosa visión, non teñen que ser todos iguais. Hai parques infantiles, por exemplo, en Chapela, de Santos, por exemplo, hai dous parques infantiles que son de playa.
poñerles aquí, pero teñen area, porque están adaptados a zonas nas que están instalados. Tanto este Santos como o da playa de Área Longa foron renovados, que fixeron novo, aí 2 anos. Entón, bueno, nesa dinámica, non todos os chan xeran igual, hai que adaptarlos. Hai algún parque infantil en Chapela que hai que mellorar? Sí, ya que se tratou de poñer un pouco mellor o de final do Prego, hai que mellorarlo. Ese non ten solo de goma, pero hai que mellorarlo. Está noutro en todo. Cando se acaben esas obras de reparación, de mellora en torno ao torreo da iglesia, pretendemos que toda esa zona tamén se repare. Vale? Que se faga mellor. Pero, falades disto. Zonas sucias con botellas sucias, no Parque da Alameda. Vos sabedes que todos os días hai un servicio de limpieza no Parque da Alameda? No, pero nadie ve que lo limpie. Vale. Polvo de antes. Nos podemos limpiar. Todos os días hai un servicio de limpieza no que parque. Pero cal é o problema? Quen ensucia? Ya, entón aí que temos que facer. Mentalizar para que a xente deposite o lixo, a basura, nos lugares adecuados. Ou non, papeleiras e tal. Eu aquí fago un chamamento, porque xa que estades todos os rapaces, sabedes que aquí na Xunqueira xógase un campeonato de fútbol sala, no Gran, sí ou non? E aí é maravilloso, é un sitio onde tanto en xullo como en agosto pois disfrutamos todos, pais, nais, rapaces, mans, non? É un sitio onde hai moitísimos rapaces e moitísima xente, todas as tardes. Estamos de acordo? Aí vai ben. Sí ou non? E as pipas? Que facemos con elas? Que facemos con as pipas? E os parece ben, falando como fala ben Víctor e Antía, o Laura, non, a mí te e Laura, que se tiren as pipas ao chan. Non? Non é que o recolla, senón que non. Que podemos facer para manter limpio o espazo? Pois, as pipas, a bolsa, despois a bolsa, un palo que hasta repartimos bolsiñas para que se tiraran, para ir mentalizando a xente. Pero eu creo que é un traballo de todos. Sí ou non? Seguro que algún de nós o fixo alguna vez. O importante non é mirar para atrás, o importante é mirar para adiante, non? Que podemos facer vos para mellorar o entorno que nos estamos a vivir? Sí ou non? Vale, entón, vos pido, pois eso, que colaboredes con que algún amigo ou algún entorno, pues, decir que a limpieza é cousa de todo. O mobiliario da Calatrava creo que se arranxou, que se cambiou a manta, eso é un problema, efectivamente, na Alameda, que creo que se cambiou a manta do chan, a manta que está por debaixo do céspede, e creo que se está arreglando. Sí, pero es que hay xente que aún tiene calabrazos. Bueno, pues entonces volvemos a revisar. Pero para mí eso estaba resuelto, pero bueno. Vías de tren oxidadas sucias en silvas son de grafitis y rápidos. Vale. As vías de tren, me imagino que los referibles a las vías que no están sin usar. Vale. Ya sabedes, non sei se mirarse na prensa, que vai a facerse unha senda verde, donde vai a ser unha zona de esparcemento, donde se van a quitar as vías, se están quitando as vías. Ahora vai a ser unha senda donde se van a pasear, ir con amigos, con bicicletas, con tal, poder ir a unha zona de esparcemento que chega hasta ali. Eso o pedido de vos, pero tamén o pide outro colegio, que cando chegue él, xa mirarei. E no entorno de Transmañó, tamén falar.
Poucas veces pasa o camión do lixo e non hai colectores para reciclarse. Vale. Neste os propoño igual, que me identifiquedes os sitios e nos miramos donde habría que poñer. Non tens que dicir ahora, podemos falar en outro momento. Se o tens escrito ben, no buzón de internet de sugerencias, me dices, mira, en tal sitio sería interesante poñer para reciclar. ¿Vale? Dirección, máis ou menos, e nos vamos a línea que son constantes. ¿De acuerdo? Muy bien. O acceso ao campo da rata, creo que iso coche se pasa mal. Podemos aprovechar ese mismo de antes. Ese espazo non é municipal, non é o concello. O espazo ese pertenece a unha comunidade de nós. Digamos que ten o dereito de poder ordenar aquilo é a comunidade. Nós, o que podemos ser, se hai un tema de seguridade ou non determinado contexto de coches, pois podemos dar un xeito de intervir para mediar. Pero é unha competición técnica, o responsable é unha comunidade de concello. De todas formas, estamos tratando de que aquilo se vaya ordenando cada vez mellor. Non hai carril bicis, é difícil, pero temos unha senda, que é a senda da auga, que na outra bicicleta están indo ali. Semáforo, xa o dixen, xa está, en torno a reunión, creo que contestei a todos. E as beiras rúas, sí. Nos, pero o tema das beiras rúas están para que sean utilizadas. Donde non hai seguridade, pois é necesario facer unha beira rúa. Pero hai veces que topamos alguna dificultad. Que dificultades podemos ter? Que a carretera non vai ser solución. Claro, entón aí temos que buscar medidas excepcionales, caminos alternativos, algo así. Entón, o que vos pido é que se hai problemas de seguridade vial, que hai esa posibilidad de datos, me identifiquedes os puntos. En tal sitio creemos que hai que mellorarlo. Na zona de Trasmañón, no Alto, no Dirán, vale? Ou na zona de Chapela, vale? Ok, para que nós estamos tratando de dar solución a todo eso, pero hay veces que nos quedamos e a vosa información é moi importante, vale? ¿Alguna intervención al respecto? Por eso, Alexandre Bóveda. Peña, Mariano. Na zona dos parques expansivos, preguntamos a colocación de baños públicos que non nos determinados. Hoy o primeiro, estamos efectivamente recoñendo que non hai baños públicos, temos que estudiar a fórmula para ver como podemos aprender. Ok. Vale. Doña Carmen, se me quedé con tu nombre. Ven. Sempre os camións que descargan material para os proxectos, os coches que aparcan e non deixan accesibilidade, hai conflitos cos vehículos. Vale, aí é un tema, efectivamente, xa un tema de responsabilidade dos coches, pero, bueno, aí o que se está a pretender, bueno, pues, é dotar de un espazo de aparcamento, baixando por o que queda a izquierda, donde está o resto da Alameda. Esa zona vais a ordenar para aparcamento. Efectivamente, hai que respetar a carga de descargas, non se pode deixar o coche, bueno, sabemos que é un punto complicado, pero esperemos que con ese novo aparcamento pois se dé mellor solución a tomar aí. Ainda así, na parte de abaixo do pro, suavizamos a curva, non sei se nos acordas, non sei se viu por esa zona, pero había unha curva moi donde a acera era moi pronunciada, se aportou para que pudieran aparcar unos mellores coches. Allí, yo creo que algunas medidas e nese entorno tamén estamos coa posibilidade, estamos con últimos
trámites para adquirir un terreo naquela zona que tamén facilitaría en certa medida polo menos os residentes.